A semana pasada coñecemos os participantes da primeira Copa da Liga SWR cunhas pequenas preguntiñas sobre a súa música. Esta semana, da mandequía, vamos a traerlles un pequeno reto musical. Vamos a plantexarlles unhas frases e terán que saber se son reais ou son inventadas. Saberán distinguir un temazo galego ou unha ficción total? Hola, ¿vienes aquí mucho? Pues aquí decimos, es de aquí ou ves á festa? Vale. Con ese piquetón que me levas, papi, dime se ti queres fagote inmortal. Canción ou non? No. Pois é canción. Ay, macho. É piquetón de Hidden. O meu corpo treme, pero non de medo. O perreo ata abaixo, pero a autoestima no ceo. Sí que es. Pois é canción, Tola, de Fillos de Casandra. De toda la vida. O vento levou a miña bufanda, pero deixou a risa que ti esqueciches. A mesma que iluminaba a túa cara o día que me coñeciche. Yo creo que sí. Pois confirmamos que non é canción. Sonaba parte dun tema. Se non estás ti, xa case nin presta. Ben, dame un bico ali detrás do palco da orquesta. Nada, esta sí, 100%, esta sí. Pois sí, é a nosa verbena de Ortiga. Pedinche calma e trouxéchesme guerra, pero tiñas a mirada máis doce da terra. Ten moita retranca, eu digo que canción. Non é canción. Hostia, non podía ser. Ni la virgen es tan virgen, ni Dios es justo, era ateo hasta que me montaste un Cristo. Yo creo que está así. Pois sí, é Seymour Skinner de Cue. De Cue, hostia, qué grande, sí, ya sé cómo sonaba de algo, qué grande Cue. Ti dis que é un xogo, eu xa perdín, pero dame outra ronda e volvo a caer en ti. Sí. Pois non é canción, é invención. Ti eras domingo e eu resaca. Unha parella ben rara, pero exacta. Canción ou non? No, no. Pois non o é. Non é canción, moi ben, é invención. A ver, está chula la frase, pero era muy elaborada como... Podería ser un tema. Podría ser un temazo. E desde compras xuntiños, pareces un manequí do puto Pull&Bear. Canción. Sí? Sí. Pois es canción. Cariño de raposo, de derrapa. Cierro la boca de cualquiera que me ladre, ahora quiero pegarme, ahora quiero pagarme. Canción. Pois es canción. ¿De quién? É unha canción de Jafre co equipo de Samwork. Cierro la boca de cualquiera que me ladre, ahora quiero... E así remata o noso xogo musical galego. Xa vedes, os artistas de aquí teñen tremendo talento e a música galega segue a dar moito do que falar. Pero agora sí, vamos, que non rematou a competición.